Criterios de subtitulación. Aquí vou falar da duración dos rótulos e dos instrumentos para comprimir texto. Este material está extraído dunhos cadernos que, bueno, pues, que fun organizando durante así algunha época de menos traballo, sobre a base do material que se lles pasaba ás empresas de dobraxe de informes. Fun compilando, organizando, estruturando un pouco e funlles dando forma así de para ir pasándolles entregas de material ordenado, non? Isto é un extracto de, xa digo, no primeiro caso de duración dos rótulos e no segundo de instrumentos para comprimir texto. A duración dos rótulos. A subtitulaxe pode presentar problemas de lectura cando o guión é moi denso. Para facilitar o traballo do espectador-lector, cómpre lixeirar o texto todo o que se poida durante a fase de arranxo. A partir dai, o compoñador ten que crear o ritmo de lectura, de maneira que dea tempo a ir lendo. É importante marcar un ritmo de lectura axeitado á dinámica dialogal desde o primeiro, a fin de que o espectador, despois de 10 minutos, intúa os momentos onde hai que apurar a ler. Cando non se dá lido, non está ben subtitulado. Agora ben, pode dar moito traballo e non estar mal, cando o ritmo de encabalgamento de diálogos é veloz sen deixar de ser constante. Con todo iso, os cambios de cadencia con aceleracións e deceleracións súbitas despistan e non lle dan confianza ao espectador para manter a atención e ir concluindo desde o primeiro canto tempo ten para atender á letra e canto para o que non é letra. Hai quen segue as sobreimpresións a modo de guía e así dá coas palabras chave É así que dá coas palabras chave a forra de andar lendo todo a pé da letra. Esta práctica é máis corrente entre as persoas que están de ver cinema en versión original. Facilitar a lectura interferindo o menos posible na visualización da película é o obxectivo do subtitulador, porque é o que quere encontrar o espectador. Por iso tampouco hai que descoidar outros aspectos que interrompan o curso da atención ata o final, como manchar a pantalla o menos que se poida entre planos importantes, non tapar detalles de importancia significativa que aparecen na marxe inferior onde vai o texto, non pasar por alto o contraste cromático entre a color da letra e o fondo, ou ser fiel desde o primeiro a un estilo de traducción, sexa literal, sexa parafraseada. Na última revisión, convén atender aos lapsos gráficos e lingüísticos susceptibles de atrancar a fluidez textual, como incorreccións ortográficas, centrados asimétricos, espacios en branco demais, solecismos, concordancias e as faltas típicas de non repasar. Atendendo aos aspectos máis comuns que afectan ao ritmo, tiramos a seguinte consideración principal. Convén sincronizar fala e texto de xeito que o espectador, que non é xordo, vai a él engrenando o texto escrito á modulación dos personaxes, para o cal se terán en conta estas recomendacións. Tras pausa, o rótulo aparecerá non ben se bote a falar o actor. Mentre o actor fala, hai que aguantar o rótulo. Se acaso, habendo plano abondo, recoméndase deixar un rabiño de marxe. Desque deu tempo a ler, se o actor non fala, débese deixar limpa a pantalla. Lese antes un rótulo de dúas liñas, cada dous de unha. Ante anunciados con pausas internas longas, cómpre estudiar en cada caso a posibilidade de segmentar a mensaxe en rótulos sucesivos para non anticipar o contido máis da conta ou, por outra parte, inserir toda a información nunha única sobreimpresión para que se lea mellor. Non é doado facerse unha idea do tempo xusto que hai que deixar sen pasarse para seguir máis ou menos a lectura dunha subtitulación. Para empezar, non todos temos a mesma capacidade para seguir certo ritmo nin o mesmo hábito de ler, a menos atendendo a un tempo a película. En tan poucas fraccións de segundo, o espectador non lê ao mesmo aparecer o texto, senón desde que se decata do conxunto que ten que ler. Se é curto, se longo, se continúa no seguinte plano, se é monólogo ou diálogo. Se houbera que botarlle uns tempos de referencia mínimos para esquemas fixos que se repiten, falaríamos da seguinte escala de duracións. Bueno, non sei se ven o caso máis ou menos a modo de exemplo, duración mínima, tempo aproximado un segundo, nunca menos, unha liña, ata 12 caracteres. Hai unha escala de mínima, curta, intermedia e longa. Na intermedia, por exemplo, hai de 2 a 2 segundos e medio, e dúas liñas, ata 12 caracteres. Bueno, se vos interesa, podo vos deixar por aí esta escala, que está, bueno, máis ou menos estudiada, bueno, con certas marxas para ser un pouco tolerantes con todo o público, non? Instrumentos para corregir o texto.
Ante a imposibilidade de dar seguido a lectura de textos subtitulados, insistimos en dous aspectos básicos na adaptación de guións cinematográficos. En primeiro lugar, como di a palabra, hai que adaptar, transformar para acomodar a un formato cunhas regras diferentes ao axuste para dobrar. En segundo lugar, é ben ter presente a táboa que establece a relación entre liñas e caracteres con unidades de tempo elaborada con minuciosidade, é da que na páxina 22 da primeira entrega, é da que acabamos de falar. Verdade é que, respetando as correspondencias indicadas ao pé da letra, acabaría a cinta e continuarían os rótulos. Se queremos que isto non suceda, débese sintonizar o texto á imaxe sen producir desfase, para o cal é preciso simplificar o texto ao máximo. Para empezar, desvístese de adxetivos irrelevantes, aforrase estruturas repetidas, reconvértese construcións ampulosas en simples, etc. Co xeito de buscar unha expresión máis estilizada, practicamos o exercicio de quitar palla con exemplos traídos da primeira media hora da película O proceso Paradigm. En canto ao léxico, pois de dúas opcións absolutamente equivalentes, debemos seleccionar a curta, por exemplo. Creo que o pintor captou a mirada de cego estupendamente. Opción. O pintor captou ben a mirada de cego. A riqueza léxica permite condensar nunha palabra dúas ou tres. Exemplo. Vinte espir, meu amor, e date unha ducha quente. Vinte espir, anda. Perdón. Vinte espir, meu amor, e date unha ducha quente. Opción. Vinte espir, anda, e ducha ten agua quente. Outro exemplo. É iso que ten de extraordinario. Latour sentía adoración por él. Que ten iso de extraordinario? Latour idolatraba. Cuestións semánticas. Habendo información de primeira e de segunda, está claro quen hai que sacrificar. Por exemplo, para empezar, temos o sinxelo e evidente feito de que a señora Paradigm non é unha asasina. Opción. Partimos do simple feito de que a acusada non é unha asasina. Bueno, hai, con respecto á sintaxe, por exemplo, outro modo de limpar é deixar de nomear o interlocutor cando se sobreentende. A cea está preparada dentro de 15 minutos, señora. A cea está preparada dentro de 15 minutos. Non ves para a cama, meu amor, dentro dun anaquiño, querida. Non ves para a cama, ainda non. Bueno, pode dar risa, pero se estamos xogando con que se lea ou non se lea, é determinante sacrificar esa información. Continuo. Moitas veces non pasa nada cando suprimimos o verbo principal das completivas de complemento directo. Debo admitir que me sorprende volver velo, inspector. Opción. Sorpréndeme volver velo, inspector. A verdade é que non me agrada este lugar. Non me agrada este lugar. Un simple troco de estrutura sintáctica fai rever a extensión. Quere que vayamos a outra sala? Quere mellor noutra sala? Sempre se poden aforrar partículas de enganche. Daquela, quere que o acompañe? Teño que acompañalos. Para empezar, temos o sinxelo e evidente feito, partimos do simple feito, etc. Non é mala cousa refundir paroleos complexos desde o punto de vista sintáctico. Por exemplo, vin que detrás delas había unha muller fermosa e decente, e quero que o resto do mundo a vexa como a vexo eu, como un ser humano, nobre e sacrificado, de quen calquera home estaría orgulloso. Detrás delas había unha muller guapa e decente, e quero que todos a vexan como a min, como un ser humano nobre, como un ser humano nobre, o orgullo de calquera home. En fin. Paso a outro punto, letras para cantar. Como vamos de tempo? Non é posible verter o contenido literal de pezas musicais cantadas noutro idioma respetando ao mesmo tempo as rimas e os lugares do acento. Polo tanto, cómpre ir recompoñendo a letra do tema que se canta cos esquemas métricos e prosódicos das estrofas. A tal fin terás en conta unha serie de indicacións de texto, rima, acentos e medida. Texto. O axuste da letra non implicará faltas de corrección lingüística.
En segundo lugar, deben evitarse hipérbatos moi gastados e repeticións de estructuras sintácticas. Do tipo, con nós visitarás, coa máxia gozarás, onde a vida amarás, aventuras terás... Bueno. Rima. Aconsellase manter a estrutura original da rima de estrofas e estribillos. 2. Admítese converter rimas consonantes en asonantes. 3. Podendo ser, é ben conservar a rima das vocais medias co seu timbre. Terceiro punto, acentos. Débese facer cadrar os acentos melódicos cos de intensidade de palabras acentuadas. 2. Compre evitar axustes de prosodia castelá. En terceiro lugar, admítese unha marxa de tolerancia razoable cos acentos secundarios. E cuarto punto, a medida, para sinalefas e hiatos é de proveito tomar como licencias métricas resolucións dialectais do galego falado tradicional en encontros vocálicos e outros fenómenos fonéticos que alteran a medida, como elisións, contracións, inéreses, apénteses ou paragoxes, o xeito das cantigas populares. 2. As pausas internas e inflexións desfan contracións e máis elisións. E 3. O cómputo das sílabas inacentuadas é o de menos mentre se chega a tempo ás tónicas. E vou tratar o último punto xa do primeiro bloque, que versa sobre o material de apoio. Ata hai non moito tempo, o dicionario normativo máis completo non pasaba das 25.000 entradas. Hoxe algúns xa andan polas 65.000, engordados á conta de derivados, tecnicismos, estranxeirismos, xantilicios, palabras non admitidas co seu asterisco, termos máis propios de dicionarios enciclopédicos e demais. A un traductor profesional non nos saca de máis apuros por ter máis palabras. Os lexicógrafos que están a elaborar os dicionarios que circulan por aí déixanse levar pola competencia comercial de quen lles pagan e sacan ao mercado material para o mesmo perfil de cliente, escolar ou para ter na casa. O gremio da traducción non ten atendido certos baleiros relacionados en particular cos estilos de lingua, variedades diafásicas, co rexistro lingüístico, variedades diastráticas, co punto de conservadora ou moderna dunha fala, variedades diacrónicas, e co modo de falar asociado a un lugar, variedades diatópicas. O material está aí fora, hai que apañalo, clasificalo, cribalo, ordenalo, enfornalo e despachalo. Bueno, deberá ser bastante atractivo para vos esta actividade, non? A día de hoxe, a xoia de consulta é o dicionario de dicionarios. Esta información é útil para técnicos que sabemos das glorias e das miserias destas obras, sobre todo no atinente á dependencia duns noutros, como é o caso do Pintos, Cubeiro, Palladares ou da Academia, a fiabilidade da escolma, con respecto, por exemplo, ao Franco Grande, o dominio de certos ámbitos como o Sarmiento ou o Rio Spanice, a carga de localismos, como a de Aníbal Otero, ou o tratamento científico das obras máis recentes, como a de Leixo Rivas. Sobre todo, son de excepcional interese o glosario de voces galegas, coñecido como Constantino, útil para comprobar a distribución dialectal de formas léxicas, é o Eladio Rodríguez. A información é inxente, original e está ordenada, de modo que, co que sabemos hoxe, podemos categorizar os lemas e tirar proveito como de ningunha outra obra. É unos retallos, fixaralle, bueno, pues unha loa a esta obra, que máis ou menos ven a decir o mesmo. Segundo, bueno, é unha loa que tamén non deixa de ser irrelevante neste momento. Que tal, bo? Vale. Bueno, o bloque 2 trata de aspectos bastante técnicos ou máis filolóxicos, tal vez. Empeza coa morfosintaxe, despois trata léxico e fraseoloxía, despois cuestión do rexistro lingüístico, de bastante interese polo que se pode deducir das preguntas que saliron onte na intervención de Ana, sobre todo. E ao final, bueno, pues, o da geada, por ser así unha cousa un pouco máis pintoresca, que poda dar certo xoc, non? A ver, a morfosintaxe reséntese de demasiada dependencia do castelán, que transmite a súa propia expresividade, máis a que filtra do inglés, como titular, digamos.
Por un lado, invade unha marea de calcos e por outro non se promociona recursos que se saen do rexistro estándar da lingua escrita. Moitos dos lingüistas que traballamos nos medios de comunicación fomos formados nos manuais de estilo, que nos educaron para sospeitar de todo o que soa extraño. Nas traducións de textos cinematográficos, agudizamos o olfacto para detectar débedas innecesarias da lingua de orixe, nomeadamente o inglés. Os calcos máis comuns que vimos descubrindo estes últimos tempos son do inglés por vía do castelán, por exemplo, construccións imperativas. Voulle dedicar unhas palabras. A fala coloquial extraña o emprego da primeira persoa do plural do subxuntivo con valor imperativo en oracións principais. Ainda así, nas dobraxes últimamente estáse dando un estender en contextos como chamémolo a policía, da estructura inglesa let's máis pronome máis infinitivo. O galego dispón de mecanismos internos para reaccionar a esta interferencia morfolóxica do inglés. De manter a persoa gramatical, exprésase polo regular coa perífrase ir máis infinitivo, vamos chamar a policía. Outras veces nin sequera o que fala aplica a orde a sí mesmo ou enténdese polo contexto que se inclúe no grupo, xa que logo, se non cómpre indicar explícitamente a primeira persoa de plural, pódese usar sendo as formas de imperativo da segunda forma, chama a policía ou chamada a policía. Por último, vense tirando moito de perífrases verbais obrigativas, como hai que chamar a policía, temos que chamar a policía, e outras construccións, era ben chamar a policía, é nos mellor chamar a policía, porque non chamamos a policía, deberemos chamar a policía. Merece un comentario singular o emprego do subxuntivo imperativo do verbo ir, vayamos, en vez da forma exclusiva do imperativo, vamos. Por exemplo, vayámolo buscar. Non sei se a vos parece interferencia ou non. Bueno, para ilustrar algúns casos, algúns exemplos, pois así soltos, aillados logo, temos, deixémolo quedar aí agachado, falemos aquí dentro, aproveitemos a ocasión para marchar, xoguemos logo, saiamos daqui. Hai algo que non vai aí. A ver, segunda interferencia lingüística. You know. Para chamar a atención do interlocutor, a lingua inglesa utiliza coloquialmente o retrouso you know. Compre axeitar a cada caso as múltiples solucións, aínda que sexa para non andarse repetindo. Pois soe, soiche, soe, mira, atende, mira unha cousa, sabes que, non sabes, ves, entendes, sabías, etc. O seguinte é what about máis Pepe ou monólogo que sea. Non? Na fala vense optando por que é de Pepe? Ou é Pepe que? Ou sabes algo de Pepe? Ou por calquera outra solución que lle caia ben no momento, como ilustran os exemplos. Pero o que se condena logo é a traducción que hai de Pepe, demasiado deudora ou demasiado non sei como explicarlo. Falta un pouco, digamos, ao espírito de como se diría dunha forma máis fluida en galego. É o que hai de Pepe, a min óleme que ven por interferencia do inglés, pero por vía do castelán. Exemplos que ilustran isto é que hai do home que decidiu asasinar a esa, que hai do emir e que hai do frac de Don Calogero, que hai da súa forza. Non sei. Logo. O último calco do que vou facer comentario é unha estructura de preposición máis frase referida ao tempo, non? Volvemos en 30 segundos, por exemplo. Esta construcción temporal regida pola preposición en ven directamente do inglés. Aquí, cando hai indicacións de límites entre dous momentos, dicimos dentro de ou daqui a, ou son de expresións cristalizadas como dentro de un pouco ou daqui a un pouco. En galego, cando unha unidade de tempo vai encabezada por esa preposición, significa outra cousa. Se digo, amaño che en dous días, quero dicir que leva dous días amañalo.
A interferencia semántica consiste en entender deixar pasar dous días antes de dispoñerse a mañalo. Non sei se entendo, quero dicir. Ben, vou pasar a segunda parte, que fala do estándar castelán directamente, non? A ver. O primeira... O primeiro do que vou falar é da perífrase dar máis participio. A maioría das ocasións en que é susceptible de expresar mediante verbos ou locucións verbais a incapacidade para realizar algo, un galego tira desta perífrase en vez de buscarlle as voltas con non conseguir ou non lograr ou non ser capaz de máis infinitivo. Vinculadas no plano da escrita a un nivel de lingua máis elevado por efecto diglósico do español de fora de aquí. Recoméndase para series e películas o uso da nosa locución verbal na proporción en que se escoita en Galicia. Exemplos que máis ou menos ilustran este uso é non hei ser capaz de pasar nunca, non podía dormir, non son capaz de parar, lograron escapar outra vez, se non logra capturar a... Bueno, etc. A polos malos. Poden presentarse secuencias con dúas preposicións contiguas sen ter nada de malo. Por exemplo, unha sombra saiu dentro os coches ou meteulle un gol por entre as pernas, etc. Así a todo, hai agrupacións preposicionais que non van co galego. A por é unha delas. Xa que a necesidade de decidilo non está creada no galego, debemos evitar esta copia do castelán vulgar, tanto na acepción principal, ir a por leña, como nas derivadas, ir a por todas, ir a polo árbitro, ir a polo ave, ir a polo partido, etc. A ver. Presencia enfática do pronome persoal suxeito. Do que se falou antes aquí tamén. Creo que na comunicación de María. Ainda hoxe persiste nas producións traducidas para dobrar o uso pleonástico do pronome persoal con función de suxeito na oración. Manténse o esquema con todos os elementos da sintaxe do idioma orixinal, maioritariamente o inglés, cando en galego polo regular non é preciso andar presentando no seu suxeito. No idioma inglés e tamén no francés compre que o pronome persoal acompañe o verbo por causa de que as desinencias verbais por sí non proporcionen información de categoría de persoa, xa que son igual. A ausencia do pronome implicaría ambiguidade. Sen embargo, en galego, desacado algunhas concorrencias da primeira e terceira persoa de singular, non se precisa repetir o contido pronominal específico diante de cada forma verbal. De certo, ao non ser común en galego a presencia deste pronome persoal, cada vez que aparece achega significacións especiais que converten a mensaxe en enfática ou caracterizada desde o punto de vista estilístico. Neste sentido, convén ter tento para buscar en cada caso o lugar que ocupa o pronome en relación cos demais elementos, que normalmente non é na súa posición natural anterior ao verbo, senón posterior. En fin. Bueno, despois detectas tamén certo déficit na promoción de recursos propios na área gramatical, como o uso do diminutivo, dativos de solidariedade ou dativo ético de interese, focalización da información na organización sintáctica. O singular xogo a que se presta a riqueza das perífrases que hai en galego, as partículas gramaticais, certas construcións da fala que tanto traductores como escritores en xeral se resisten a empregar, etc. Bueno, vouvos ler uns catálogos de expresións que tamén lles paso nestas entregas aos actores e aos directores de dobraxe, catálogos de interxección por campos semánticos. Por exemplo, pues, teño aquí o de afirmación e de dúbida. Os de afirmación é así, éche así che, talmente, éche boa verdade, aí falaches, non lle deas voltas, o dito, é excusado dicir que, o que ois, perde coidado,
certo, tamén, fixo, digo xo eu, o tal, pois si señor, case seguro. De dúbida, sabodemo, Deus, pss, pode, é posible, nunca se sabe, posiblemente, ao mellor se cadra, quizás, tal vez, parece, diz que sei, que non se sabe, que sei eu, vai ti saber, non che sei. Todo isto resulta, ao mellor, así un pouco tedioso, pero a hora de axustar é bastante práctico. Todo o material que se xunte é pouco. Non sei, poden falar aquí os directores mellor desto que a mí, non? De Abraio, por exemplo, pois estamos chevos, alabador, bueno, a María, eso, carallo, mira, por aí que cousa, amigos, coito, bueno, todo eso que a súa entoación é no seu contexto, porque, bueno, teño aquí carallo, pero, bueno, carallo, é como que non di nada, é dicir, depende en que contexto, en que situación acai, que personaxe o di, e se encaixa no tempo que hai para dicilo, etc., non? Bueno, de Alaumiños, todos sabe, conocemos o meu pequeniño, meu fillo, meu neno, miña rula, vida, corazón, miña alma, meu ben, meu amor, miña xoia, miña prenda, rosiña, rula, va. Fórmulas de salutación. Estes enunciados que imos ver e outros que poda haber son válidos nos saúdos e nas despedidas, pero todos non son equivalentes, xa que existen connotacións múltiples que determinan as escollas. Un é quen mellor interpreta a situación que se presta para cada solución, e despois cada persoa ten a súa creencia por algunhas expresións do repertorio. Segundo trato dispensado, pódese distinguir entre salutacións de uso formal e as de uso coloquial, motivadas pola situación do momento, pola natureza da relación social, pola idade ou ben pola categoría da persoa. As expresións do rexistro máis coidado aplícanse ante un auditorio, ante descoñecidos, ante persoas maiores, ante persoas destacadas e tamén cando saudamos os seres queridos. Nun ton coloquial, empregamos fórmulas que van dun trato familiar menos formal, cos avós, pais, irmáns, pequenos, ata o rexistro máis baixo ou vulgar. A parte do trato, o saúdo escóllese en función de outros factores, como a hora que é, o tempo transcorrido desde a última vez, a sorpresa, se saúda primeiro quen chega ou quen recibe, o tipo de relación, etc. Tamén os contextos son infinitos, cruzarse paseando, seguindo ao teléfono, estar traballando, estar folgando, estar comendo. A entoación axusta a forma seleccionada á situación requirida de tal maneira que incluso unha mesma fórmula pode moverse de rexistro lingüístico dependendo de como se module. Tamén hai que ter en conta nestes casos que a diferencia entre as entoacións interrogativas e as exclamativas é difuso, polo que a limitación gráfica da lingua escrita non debe empobrecer as múltiples variacións que se escoitan ao relacionármonos normalmente. Así, por exemplo, un que tal non é propiamente unha pregunta e a curva de entoación pode presentar varios deseños. Bueno, entre as fórmulas de comuns de saúdo en estilo elevado, pois teño unha presada delas, coméntovos algunhas, así, benvido, por exemplo, pois dice máis ben cando alguén chega de fora dun entorno determinado. Boas noites, pois usas cando é noite a to amencer ou oírse deitar. Como estás? Coas segundas persoas mailas de respeto expresa certa familiaridade, se, ainda que é formal. O hola é a forma neutra de saúdo, a entoación acompaña en cada caso o sentimento con que se di. É fácil de dobrar do inglés hello pola extensión e polos movimentos dos labios. Fórmulas de saúdo en clave informal. Bueno, pois aquí vou, estás a dicir cando o falante advirte da súa presencia. Expresións como é que ou é logo que, saúdos moi comuns para situacións pouco formais. O home, expresión de sorpresa por parte de quen recibe a visita, etc. Arden os canos. Arden os canos. Non, queda pouco tempo. Ah. Bueno, punto 2. Isto vai rápido, A limitada selección de vocabulario é indicativo dun estado de lingua morto. Onde falouse aquí de lingua plana. Eu teño lle manía a mamalón. Dun lado porque nunca oín dun falante fiable, en contexto. E dous, nas dobraxes de hai anos, tanto era un mamalón, un mamón,
un monfato, un cabrón, un castrón, un carneiro, un langrán, un moinante, un zángano, un godallo, unha cesta, unha zoca, un malandro, un marulo, unha torda, unha prea, un pailán. Cada cousa pro que é. Por vía do calco, forma parte do noso traballo expulgar interferencias léxicas e frásticas que proveñen de universos culturais de fora. Así, por exemplo, verme ou miñoca carece en galego das connotacións semánticas do worm. E outro tanto sucede con galiña. Vou comentar así un pouco por encima. A miúdo escoitas na dobraxe a expresión ser un galiña para referirse a un personaxe cobarde ou retraído. Ben sendo o calco semántico do inglés coloquial to be chicken. No noso sentir, o animal que ocupa o lugar do chicken nun, con esta acepción pode ser a ovella. Atopámolo nada máis ir ao refraneiro. Un home é un home, non é unha ovella. Dependendo das necesidades expresivas do contexto e máis das restriccións que impón a sincronía no axuste do texto, poderánse estudiar outras posibilidades. Co mesmo tom con que se aplica no inglés, temos os tradicionais cagainas, cagón, caguiñas, cudemedo, furricas, mexericas, etc. Andando, vermes. O termo inglés worm quere dicir verme ou miñoca, non? Do físico insignificante e noxento destes pobres como terra deriva en sentido figurado unha intelixencia cativa cando se aplica a persoas. O espacio semántico creado por extensión sobre a base das connotacións do primeiro significado vense cubrindo en galego segundo se manteña un referente animal que provoque eses sentimentos da nosa cultura ou ven rescatando termos con ese significado básico, o xeito do burranzán, godallo, topa, desvergonzado, randa, etc. Como vamos? Ben, sí? Registro lingüístico. Os recursos para reflectir certos ambientes, como baixos fondos, linguaxe infantil, mozos en ámbito urbano, non están nos dicionarios, están aí fora. Imos ver unha película. O ano da carracha. Conocédela? Bueno, pois que non a vírades. O ano da carracha reflicte en tom coloquial o ámbito en que se desenvolven mozos de cidade entre 20 e 30 anos. Non din dúas frases sin joder, tío, gilipollas. E pon de manifesto nunha maneira de falar particular e real. As opcións lingüísticas que se manexan na traducción poden non ser reais, porque estes retrosos contaminan a fala solta en galego dos mozos que viven nesa realidade social. Pero, bueno, hasta onde nos parece a nosotros son verosímiles, non? Entón, vou vos ler así algunhas propostas que se fixaron para a traducción desta película. Pois, onde poñía, moi ben, és un campeón, pois dixo, propuxose, moi ben, és un artista, un fenómeno, non? Muito máis solto. É época de desfasar, de tirarte a todo o que se che pon por diante. En vez de tirarte, de pasar pola pedra. Sí, xa lle lo dixen, pero non coou. Pero non lles valeu, ou que sea, non? Ti que vives como queres á custa dos teus vellos, á conta dos teus vellos, non? As mechas quedanlle como a cu, quedanlle como o carallo. Caguei na, tío, metín a pata. Sí que amañei, tío, metín a pata. A boas horas mangas verdes, bueno, tarde piaches, meu home. Hai máis tíos no mundo, esquecio. Hai máis tíos no mundo, deixa todo. Que eu a Morgan deixo de facerse o machiño comigo. O machito, era. Bueno, que eu a Morgan deixo de facerse o pombo comigo. Propuxos. Para que llemos foder a vida a calquera pobre desgrazado? Para que llemos amargar a vida a calquera pobre infeliz? Precisaba toda a forza da galaxia para sair do bach, do pichoco. Puxose, non? Non vexa la de futuros criminais que nos aforraría. Non sabes ben a de futuros criminais que nos aforraría. Se ven que che poden dar, van a por ti sen ningún problema. Se ven que che poden dar, van xa a chepa sen ningún problema. Despois, outras palabras que se cambiaron xa de entrada foron pardillo por pasmón, Fran echa algo pasmón, o joder, pois, pero joder, é que, pero meu home, é que, e se liaron a discutir, e puxéronse a discutir,
Isto é un coñazo, isto é unha carallada. Me dá palo, non sei que me dá. Me molan los dos, vamos dous. En Zamora, nin na casa de Dios, nin na casa de Dios, nin na casa de Cristo. Quédalle como o carallo, fijo, pues me fijo, non xa. É mogollón de raro, pois pues, é a hostia de raro. A min dame un payá, é a ti o único que che dá, non sei que, bueno, pues a min dame un mal, é a ti o único que che dá. Facelo chorras, pois pues, facelo parvo. Non te me poñas gallito, non te me poñas chulo. O que che saia da polla, o que che saia do pixo. A ti, bueno, unha opción. A ti que te ascendan, non me jodas. A ti que te ascendan, manda carallo. É que o choio é moi chungo, tío. É que o choio é moi ruín, tío. Hai un nivel de gando de la hostia. Hai un nivel de gando de carallo. Comerse el tarro, pois romperse a cabeza, rompe la cabeza. Bueno, máis ou menos. A ver, vamos falar da geada logo, pois así ainda que sea por riba. Das veces que algún traductor ten proposto caracterizar a fala dun personaxe valéndose da geada, desde o Departamento Lingüístico da Televisión de Galicia chamouse a atención sobre as connotacións do personaxe. Se o emprego destes fenómenos dialectais vai contribuir a consolidar o status de desprestixo a que seguen estando condenados, non se pode permitir apelando á lectura sociolingüística. Ora ben, cando se poña a gear a un galán, nosotros seremos os primeiros en animar esta valentía. Sendo realista, habría que contar con que no colectivo de actores de dobraxe houvese quen deseu teña este trazo dialectal para non falsear os sons auténticos, o aspirado faringal, ou no caso do xeseo, o S-predorsal. Para marcar xeitos de falar que se apartan do estándar, o galego goza de extraordinaria saúde. A pouca fortaleza que ten o estándar no falar de diario, teñeno toda esa ría de variedades, sobre todo dialectais. Non? Non sei, despois se queredes comentar algo máis sobre isto. Canto me queda? Bueno, pues, faltanme 5 minutos, 5 minutos, ventilo. Modelo de lingua. Para chegar a definir nos textos cinematográficos un patrón identificable, establecemos tres pasos principais. Paso 1, corrección. Ortografía e ortotipografía uniformes, no referente á subtitulación. Despois, depuración na área léxica e semántica. A morfoloxía que está descrita no libro das normas ortográficas e morfolóxicas da lingua galega. En cuarto lugar, sintaxe validada nas gramáticas recoñecidas. Segundo paso, adaptación a esquemas de lingua oral. Apartarse do estándar de lingua escrita. O que se falaba onte de galego plano, o que máis ou menos está recollido en textos xornalísticos ou administrativos, a eso, non? Fuxir de eso. En segundo lugar, verosimilitude nos niveis de lingua, é dicir, dominar o rexistro en toda a súa escala, desde o vulgar, o popular, familiar, coloquial, coidado, formal e culto. Despois ter en conta o que no século de ouro se denominaba o decoro, cando López de Vega falaba da arte nova de hacer comedia, en el hablar e en el vestir. É dicir, cando hai un presentador nun telexornal que ten unha gravata, e o seu traxe, vai ben peinadiño e tal, ten que falar tal como nos está vendendo a súa imaxe. Non? Entón, con respecto aos personaxes que aparecen nas películas e nas series, hai que poñelos a falar como se ven, e hai que buscarlle ese xogo no rexistro
nos estilos, nos diversos estilos de lingua, non? En terceiro lugar, pois digamos a fragancia ou o aroma ou a marca da casa, non? Da Televisión de Galicia neste caso. En primeiro lugar, pois respeto por todas as opcións que se escriben no galego xenuíno. En segundo lugar, proposta estilística libre de dependencias de fora, tanto do castelán como do portugués. Punto 3, tufo a autenticidade lingüística. Bueno, máis ou menos é o que implícito ou explícitamente se fai chegar aos estudios de dobraxe en informes lingüísticos e en retallos de lingua, non? Punto 2, as traducións. Nas traducións de textos cinematográficos para dobrar, o traductor non é o responsable último da traducción. Pola traducción dun producto audiovisual elaborado para dobrar, pasan varias mans. No resultado final interveñen máis persoas coa traductor. O axustador, sen ir máis lonxe, ocúpase de adaptar o texto. O labor de traducción acaba facendo incluso o actor que na sala lle propón ao director sustituir unha expresión por outra, porque lle encaixa mellor no personaxe que está construindo. O director, axuste ou non, ten licencia para axeitar o texto coa excusa da métrica ou para resolver problemas de técnicas ou interpretación. Problemas de técnica ou interpretación. O lingüista, nestes últimos tempos, está máis dedicado a revisar textos que a orientar na sala sobre aspectos de expresión oral. A última capa, como vimos, dáselle na sala, onde os personaxes foron medrando, construíndose e transmitindo a súa personalidade polas palabras que din. Pola miña experiencia personal en dobraxes de filmes coproducidos pola Televisión de Galicia, o texto está vivo hasta que o director o dá por bo despois de locutado. Expresado en cifras, nada máis na sala, pois nun texto a mellor de 50 páxinas que veñen representando, poñamos por caso, 200 takes, de dous takes, nun take hai unha revisión ou un matiz ou algo que se perfilou no último momento. En total, pois, de 200 takes, estamos falando de 100 cambios na sala, no último momento, sin ter en conta nin o axuste, bueno, nin o lingüista, nin o axuste, nin o director de dobraxe. A complexidade desta maquinaria permite coordinarse hasta certo punto, xa que no texto cada xente acaba transmitindo o seu mundo e tratándose do galego a súa particular ideoloxía lingüística. As sucesivas revisións polo regular sofren cambios insustanciais, pero no detalle levan marcas desde do que gusta o diferencialismo ata outro que é máis tradicionalista, outro que non se sai religiosamente do catálogo de palabras do Volga, ou outro que tende a portuguesar ou que sea. Punto final, homologación de traductores. A razón para homologar traductores xustifican a criterios de calidade. Como empresa, a Televisión de Galicia resérvase o dereito a encargar produtos á medida. Non se lle chama así, pero na competencia entre actores de dobraxe, a Televisión de Galicia ven establecendo uns baremos mínimos para encarnar un personaxe fixo nunha serie ou un actor principal nunha obra cinematográfica. A Televisión de Galicia non ten instrumentos para saber se o traductor coloca os pronomes ou distingue o che do te. Xustifica a estas alturas que un técnico lingüístico vai detrás da conxugación verbal, das concordancias, do léxico normativo, en vez de gastar enerxías en darlle unha man ao texto centrado en aspectos de afinación no estilo ou no rexistro. Os alumnos desta facultade tedes dereito a competir. En TV3 teño entendido que se funciona así. O gremio deberá pensar no futuro que... Canto máis traballen, non é esa palabra, pero non quero dicir. Menos lles deberá a profesión se non se preocupan de ir formando os seus discípulos. De un en un non é fácil, pero a través da facultade, facendo forza en colectivo, pode haber regandixas por onde ir dando con un oficio. Eso é todo. Agradezo a Ramón a concisión, non? E estricta, non? Queda clarísimo que el non é un mamalón, non? En absoluto. E o resto tampouco, O resto tampouco. E a dicilo tamén, o resto. Ben,
E para quentar un pouco a cosa, iniciamos agora un debate, temos certo tempo, uns 20 minutos, o cal é todo un luxo, non? Unha sesión como esta. A verdade, se, tamén é certo que a mí me chamou a atención que se ven, vexo que hai certa resistencia gremial, non? Contra, decir, contra non, pero respecto de formas alleas, non? Que modifican as formas daqui, non? Naquela, por que estades sempre falando de takes? Vale, son unha preguntinha que os falo aparte, pero o debate real penso que podes iniciar agora, non? Alguna reacción? Hai moitas cousas levantadas por esta intervención, moitísimas, unha auténtica batería de propostas. A min apetecería me preguntarche un lote, un feixe, unha manchea, un mañuzo, eu que sei, non? De cousas. Non está unha broma. Pero si ten que ver... Quería que lle contestaras ti a Baliño. É dicir, entendo que a homologación de traductores, ou a mellor por parte da TVG, podería ter un xeito tal, non? Non estou de acordo nunha afirmación que fixeches. Eu non creo que efectivamente a TVG, hoxendía, alo menos, faga un control lingüístico e vixíe, digamos, que xa antes facemos ou non facemos series ou películas de televisión. E ademais, aquí vou me permitir a opinión, e depois se queres contestas a Alfonso, en canto a homologación de directores. Ademais, creo que aí está a chave das noces. É dicir, o sector empezou a estabilizarse, a coller un pouco de xeito, e eu creo que foi a mellor época na dobraxe en Galicia, hai 9 ou 8 anos, cando había un control lingüístico riguroso e, sobre todo, unha vontade política para que houbera ese control. Entón foi a propia calidade, Alfonso, quen regulou a profesión. Como? ¿Qué? Que foi a propia calidade que se pediu, que se exixiu, a que regulou a profesión. Entón, pedíaselle que traballaran os directores tiñan que estar ao día, ler os informes e preocuparse da interpretación. Iso é o que regulaba o oficio. Porque o outro, sempre a descargar pedriñas, non é únicamente culpa das empresas, digo en xeral, non o tomes como algo personal. Digo, non é solamente unha empresa que teña 4 ou 5 directores alía que conte con un número de 20 ou 30, non, non. No mundo libre, nas empresas que pagan por convenio, máis ou menos, tamén se dá ese tipo de presións, non? Entón, como non me contestaches antes os criterios de homologación, non me dices que criterios eran, eu creo que o único criterio é a exixencia de calidade. Tives unha forma de homologar directores dende a TVG, estás de acordo coa proposta de Alfonso, e cales serían eses criterios de homologación, se estás de acordo con ele? A televisión, ao mellor, pode avalar con V, digamos, pode estar por cerca, pois amparar como queiras. Ahora, eu penso que o que falta é ao mellor un gremialismo que se consolide como colectivo, é que entre os directores defendades a arte de dirixir, porque a televisión, ao fin e ao cabo, que pode aplicar criterios lingüísticos, pero a televisión non aplica criterios lingüísticos. Os criterios lingüísticos son utilizados pola televisión para facer algún tipo de preferencia sobre o modelo de lingua. Pero de aí a que homologue os directores, non sei, ao mellor, os traductores sí, pero os directores, a min, porque, bueno, os traductores estamos falando de cuestións que son estrictamente técnicas, que se pode visualizar nunha prova. É dicir, eu, pois sobre unha prova escrita, sei valorar se unha persoa domina a traducción ou non. Ora, a min, por exemplo, eu, na televisión, non hai unha persona que se dedique á dirección artística en producción allea, e non pode facer esa valoración de un traballo ben feito. É dicir, eu podo facer a miña opinión persoal, pero de aí a explicálo técnicamente e defendelo con argumentos, eu penso que neste momento a televisión dá má sensación de que non ten, é dicir, como maior interesada sí que pode estar, ten que amparalo, ou estar por cerca, ou patrocinalo, ou o que sea. Ahora, dicir palabras, pode dicir, pero non pode entrar a máis. Eu penso que, desde ese punto de vista, ao mellor, tedes que organizarvos vos. Crear algo que defina ou que marque esas bases sobre as cales
se decide quen chega, quen ten competencia ou quen non ten competencia. Eso toco, penso que vos toca definilo a vos. Non sei vosotros como vedes. Non sei se respondín ao que querías. Sí, é que, sí, perfectamente, eu estou de acordo contigo. E é máis, é dicir, houve unha figura que desapareceu das salas de dobraxe en Galicia, que foi a figura do lingüista. Cando había presión, por chamarlle de algún xeito, na corrección, dende a TVG, todas as empresas, porque lles iba ao peto, porque lles custaba cartos, meteron a lingüistas en sala. A competencia deses lingüistas non toda era tampouco igual, non? Había os que controlaba máis e que controlaba menos. En tanto, non, xa estás falando de hai unha especie de baleiro entre o que é lingua escrita, lingua falada e interpretación, e o modelo que eu falaba mañá, nos copiamos hai 20 anos o modelo castelán, falábamos prácticamente en castelán con palabras galegas, non? Mesmo as preguntas que tantas dores de cabezas nos dan, non? Facíamonos todas en castelán, por poñer un exemplo. E tardamos anos en corrixir ese tipo de entoacións. E ese traballo, con maior ou menor fortuna, pero funcionaba. Se tiñas un lingüista en sala, ou a mellor non estabas nin de acordo co seu criterio, porque xa digo, non todo mundo creo que tamén tivese a mesma preparación, ou aparte que eu creo que é unha cousa moi específica tamén, non? Pero tiñas alguén con quen discutir, e dai, dese debate xurdían cousas moi interesantes, camiño da interpretación en galego, e de atopar o galego estándar, a ver se lle damos posto marcos a esa leira, non? Eu creo que, xustamente decir eso, que o que motivaba ese traballo era unha política dende TVG, en a que fose puntual, de corrección e de aquí estamos nos para controlar. Eu hoxendía non a vexo. Vexo a puntual, pero non a vexo como hai anos, non. Non vexo esa vontade política, insisto. Contesto, che. En certo momento, a nosotros abrir, bueno, non é que se nos abrir ao ceo, porque nosotros traballamos, facíamos o noso ritmo que facíamos e tal. Pero en certo momento, pois, chegou a ter certa repercusión no noso traballo, por que? Porque unha persona que rexentaba o departamento ao que pertencíamos aproveitou a presión que nós podíamos facer sobre as empresas para ela, para esa persona, ter, pois, ter as empresas sobre aviso. Poder, digamos, non é fácil expresálo. De que a expresión é unha expresión un pouco rebuscada. Como diría? Bueno, pois, para telas subordinadas, senón que elas fixasen guerra pola súa parte ou apuentearan a ela. Unha cuestión de política, non? Entón, nese momento, a nosotros apoiábamos para, pois, para condicionar repartos e tal. Nosotros aplicábamos, facíamos o noso traballo, aplicábamos criterios técnicos lingüísticos para decir, bueno, este fai no ben, este fai no mal. Por que fai mal? Por isto. Bueno, logo non pode facer un papel protagonista. Que non vai facer? Este que fai ben. Bueno, pois, eso, algúns chamaron de listas negras, pero, bueno, nosotros, o que facía ben, pois, podía doblar personaxes principais. Yo que non, pois non podía doblar, polo menos moito. Doblar sempre se pode, é unha profesión que desde ese punto de vista é moi democrática, porque permite que a xente que ten máis dificultades, seja de técnica, seja de galego, pois vai entrenándose en papeles, en papeliños, en cousas pequenas, non? Desde ese punto de vista, supoño que convides comigo en que é un oficio que, bueno, pois non te acaba desvinculando se non vales. É dicir, pois sempre tens a opción a remontar ou aprender, ou sobre a base dos modelos que se propoñen, pois ir imitando esos modelos e tal. E moita xente foi, gracias a eles, pois foi ben. E hoxe, antes o mellor non podía vivir moito, e hoxe vive ben. Entón, esa situación, desde que se estabilizou, pois, no departamento, ao mellor non se volveu a dar unha situación semellante. Entón, continuamos sendo igual de relevantes non, pero, bueno, o campo que fomos ganando non o perdemos de todo. E, de feito, pois, ao mellor dentro do ámbito, dentro da organización interna da empresa, pois,
Se dixéramos se hai unha área en que destaca polo nivel de lingua falado e tal, pois a dobraxe, eu penso que aventaxa bastante a informativos, a programas e tal. Bueno, xa digo, respondeu a unha estrategia de poder dunha persona que daquel momento pois, presentaba o noso departamento. E por eso se deu esa circunstancia. Senón, non se daría, Luís. Eu teño moi claro. Teño moi claro. Por cuestións estrictamente lingüísticas, aínda hoxe, é dicir, a xente que ten capacidade executiva para tomar decisións, acaba transmitindo a súa ideoloxía lingüística a decisión. Máis alá, de decisións técnicas. É dicir, acaba transmitindo a súa ideoloxía lingüística. Isto é así, eu... Levo 14 anos traballando na empresa e todos os que pasaron con ese certo poder pois, foron demostrando eso, que bueno, acaban impoñendo a súa ideoloxía lingüística, que na maior parte dos casos non é moi respetuoso, hai que dicir, non é moi respetuoso nin coa lingua nin co espírito que alenta a xustificación de que asista a televisión, nin respetuoso con nosotros como traballadores nesa área, non? Ola, eu teño varias preguntas sobre un tema, que é o tema da geada, non? Ben, a miña pregunta é, ten algunha opción a geada na tele? Habería lingüistas dispostos a apoiar a introdución da geada en espazos que non sexan só tipo series Mareas Vivas, etcétera? Ese, por exemplo, que pasaría se un presentador dun telexornal ou a Galloso, por exemplo, se lle ocorre un día chegar á tele e falar con geada en directo, que pasaría? Se contaría co vos apoios, se os de arriba porían problemas, que sei que sí, que pasaría? Como está ese tema? Hai algunha opción? Ten algunha opción? A geada e o seseo tamén, eh? Sí. Bueno, é moi complexo porque, bueno, nosotros de entrada non se nos consulta. Entón, se hai alguén, hai un rapaz na radio que fala moi ben, traballa polas tardes, traballa nos informativos. Ele é de Lalo de Carballo, bueno, un monumento ao cemento recebado a Murchamo, onde están as sillas, Terra de Percebe, de Malpica, pois é de Malpica, e él habitualmente fala con geada. Eu non o conozo moito, el di habitualmente, non sei hasta que punto, porque el habitualmente... Ele debe entender habitualmente na casa, no seu entorno. Pero ele fala galego ben, pero na radio eso, penso que non, óleme a min que non fala galego, que reprima geada, ou que, bueno, non fala así solto con geada. E nunha ocasión, por un programa informático que fomos ali botar en vista, tal, eu tuve unha ocasión de conocerlo, tal, bueno, felicitei-no por ben que falaba, que eu xa o conocía doidas e tal. Ele empezou a falar comigo así en geada e tal, dixenlle, coño, é como non falas, bueno, non falas con geada no informativo. Este non é un programa de bueno, se é ese programa, é igual. É un informativo, ás súas horas e tal. E iso, como é verdade, non o peleei moito, pero unha vez comentei a... Non, que estaba antes, o jefe e tal. Dixo, no, por favor. Entón, bueno... Ele non o peleou tampouco moito, non? Pero, bueno, en teoría, podría facelo, ele podría tomar a decisión. Probablemente, chamaran a orde, e dirían que tal. Sobre eso non hai nada escrito, é dicir, aí toma a decisión, quen dice que falas tú ou fala outro. Non sei, con respecto a se outra persona decide pola súa conta falar,
Home, nosotros, xa digo, máis ou menos a idea que nosotros temos é a que se puxen aquí. Se o falante é auténtico, pois libertad total para que fale como queira. Ese sería o criterio que nosotros utilizaríamos. Pero sempre cando sexa verdadeira, non posta. Porque non sei se vos dades conta que na serie de Mareas Vivas empezouse a utilizar a geada, pois, con moito éxito e moita aceptación social, non? Pero claro, aplicándolle un pouco un punto de exixencia, dabaste conta de que na utilizaba con frescura e que na utilizaba como a jota do castellano. Entón, claro, eso tampouco é. Entón, aí eu penso que habería que ser... Non se poden, penso eu, que tomar decisións gratuitas tendo en conta as connotacións sociais que ten. E por eso me parece bastante serio. E ao mellor, somos bastante remisos a que se utilice, ou, bueno, cada un pode ter a súa opinión, porque é susceptible de asociar a determinadas connotacións. E iso a mí non me parece xusto, porque eu non teño geada, pero se a tuvera, a mellor me daba gusto, non? Que se utilizara unha maneira de falar determinada para desprestixar ou para deixarte en evidencia. Non sei, esa é a miña opinión, pero, bueno, non deixe de ser a miña opinión, porque xa digo, non se dan moitos casos deses. Contesteiche a todo. Quédanos unha pregunta. Hola. A min gustaríame saber se todo iso que dixeches, bueno, todos eses criterios e recomendacións, se existe algo por escrito, como un manual ou algo así, que reciban os traductores e os revisores lingüistas ou lingüísticos, sí, para, non sei, aforrar traballo. Se existe por escrito algo chamado manual ou guía ou de traducción para dobrarse a subtitulación. No, realmente, bueno, existe. Existir existe porque está aquí. Pero, digamos, estes cadernos son produto de recompilación de informes lingüísticos, organizando un pouco a información por temas e por áreas, despois, bueno, dándolle un pouco de forma, pero sin máis pretensións que ser práctico. Eu penso que non é demasiado práctico, non conseguín esos objetivos, ou mellor é demasiado voluminoso para os capítulos, pero, bueno, pensado para ser moi práctico, moi manexable para directores de dobraxe, bueno, pois, traductores, actores de dobraxe, lingüistas, etc. Que pasa? Eu, a vía de comunicación habitual é, pois, eu, as empresas de dobraxe, eu teño moitos amigos na profesión, e, bueno, podo dicir que os que están aquí, que son uns máis e outros menos, pero son amigos meus, non? Xa, eu chamo os amigos. Teño certa amistade con eles, pero, bueno, eu, o conduto reglamentario para min é, nin eu os mando, é dicir, mando aos secretario do meu departamento, non? E eles relacionanse ca empresa. Entón, a empresa é a que se debera encargar de, bueno, pois, que directores teño eu de mal? Bueno, pois, pa, bueno, pois, unha copia a cada un. Que traductores me sirven habitualmente os seus servicios? Pa, bueno, pa. Lingüistas que con quen trato? Pum, con estes. Eu eso non sei se pasa. Eu eso, a partir daí, eu xa se me escapa. Eu quero crer que todos os directores, todos os traductores, todos os lingüistas, axustadores, e, bueno, pues, supoño que moitos actores, pues, por interés, que deberan telo. Pero eu non sei se é o documento clandestino ou non. Eu a min, aí, escapa-se-me a paternidade. Comprendes? Entón, home, a mí gustaríame que se difundira, pero, bueno, tamén neses círculos, porque máis deso non está pensado para máis deso. Quero dicir que, ao mellor, se houbera aí interés en facer unha edición, pois habería que refacelo outra vez, repensar un pouco máis a estrutura, non sei, xa supoñería unha visión ou un... non sei, repensalo de outra maneira. Contesteche.
Ben, dame non sei que cortar isto, non? Se, unha máis, se queredes. 30 segundos. Ben sei que moitos de vos estades rumiando alguna intervención, sí. Ben, antes de máis, dar as gracias a Ramón. Teños. Eu teño os retaches de libro. Eu teño. Non os difundín, o sea, obviamente non os difundín, porque non creo que sexa o meu labor, non? Eu teño, falo algunhas veces para o alumnado, doi algún exemplo. En principio non puxen o nome porque ao non estar editado, ao non ter un nome de persoa con ISBN, pois eu creo que non é procedente, non? Pero bueno, entón, eu sí que teño ese. O que me gustaría saber, bueno, o que me gustaría un pouco que dixeses, eu sei que obviamente ti non tes nin a culpa, nin o poder, nin nada disso, non? Saber cantos lingüistas hai en produción allea, ben? Que porcentaxe de dobraxe hai de produción allea para a televisión de Galicia? 30, 40, 50%? E cantos falta, o sea, cantos farían falta realmente? Non? O sea, cantos lingüistas traballades pois revisando, mandando retakes, etc. Bueno. Vou quedar moi mal. No, ahora mesmo estou eu solo. Bueno, ahora non hai naide, eh? Ahora mesmo non hai naide. Xa. Bueno, levo unha temporada eu solo. Bueno, un pouco hai ninguna vergonza. Bueno, hai un volume bastante notable de produción dobrada. Algúns, non sei, a día de hoxe, por exemplo, hai algunhas series que están repoñendo e tal, pois pola mañá, polo que, bueno, pois no Xabarín, polo menos o Dragon Ball, ese é feito de aí tempo. E despois, pola mañá, hai dous Xabaríns, un pola mañá, tan Quiteretso e Espirú, es, non sei, penso que son primeiras emisións, bueno, segundas emisións, sí. E despois, bueno, Colombo e Magno están en primeira, son tamén cubren pola mañá, son primeiras emisións. Despois, pola tarde están as Maclar, no, Caravento, que empezou agora. Os martes agora empezou Fiscal Chase. Despois as dúas horas de Xabarín da tarde, as Bolas Máxicas, Conan, Detective Conan, e ainda hai outro, Código Lioco. Eso hoxe, non sei, en tempo non sei en canto se traduce eso, pero é un volume respetable de producción, non? Eu a todo, indudablemente, non chego. Eu o que fago é intentar planificar para chegar de alguma maneira, ao máximo posible. Entón o que fago máis ou menos é garantir que os capítulos pilotos, pois os personaxes que teñan certo peso, estean garantidos hasta certo punto, porque claro, unha producción, un volume de producción tan importante como este, ás veces, ao mellor, hai danse problemas para buscar de enxeñería e de reparto, non? Pero bueno, hasta onde se pode faz. Eu levo unha temporada ademais, pois tamén atendendo a dedicacións que hasta ahora nunca se fixaron na televisión, como é o tema de comercial. E bueno, dou hasta onde dou. Entón, claro que se necesitaría. Non sei mañá se ven José María, el falará de equipísimos de xente. O mellor con menos problemas que a nosotros, porque nosotros, home, hai problemas de traducción, de dobraxe, de colectivos. Bueno, hai moita xente implicada, entón, claro, hai intereses moi compartidos, non? E bueno, é hasta onde te podo contestar.
Vamos rematar así de unha maneira ritual con a última exaltación.